A campaña electoral xa está en marcha. Os partidos políticos dos diferentes concellos das comarcas do Salnés e de Caldas realizaron na madrugada deste venres a tradicional pegada de cartéis. En total nestas comarcas serán 66 os candidatos e candidatas que aspiren a facerse coa alcaldía de 17 concellos. Na capital do Salnés, en Vilagarcía, o Partido Socialista de Alberto Varela tentará conseguir unha nova maioría absoluta. Para evitalo, en fronte terá ao Partido Popular, ao BNG, a Marea da Vila, Esquerda Unida e a Vox. Co mesmo obxectivo partirán os socialistas do Grove e da Illa. No caso do Concello Meco, o PSDG competirá co Partido Popular, Esquerda Unida, o BNG, o Partido Galeguista e Podemos. Na Illa repiten o PP e o BNG. Outros concellos liderados polos socialistas, pero sen maioría absoluta, son Cambados e Meis. En Meis, Marta Giraldez terá en fronte o PP, o BNG e a Vox, partidos que tamén intentarán arrebatar a alcaldía a Samuel Lago, xunto con Somos Cambados e Cambados Pode. No caso do Partido Popular, a formación lidera con maioría absoluta Vilanova e Sanxenxo, e tanto Telmo Martín como Gonzalo Durán sairán aos comicios tentando acadar o mesmo éxito. En ambas vilas, o PSOE e o BNG tamén buscan a alcaldía. Ademais, en Sanxenxo preséntase Podemos e en Vilanova a nova formación Renova Vilanova. Os populares tamén intentarán conseguir a maioría absoluta en Ribadumia. A formación estará agora liderada polo actual alcalde David Castro e o seu equipo, que se sumaron ao Partido Popular. Somos Ribadumia e o PSOE, antigos compañeiros de goberno, estarán en fronte, ao igual que o BNG e o novo partido Xuntos por Galicia. Unha praza moi aberta é a de Meaño. O actual alcalde Carlos Viéitez, agora nas filas de veciños de Meaño, tras a súa expulsión do Partido Popular, busca repetir éxito contra os populares Meaño Independiente, o PSOE e o BNG. Na comarca de Caldas, na súa capital, o Partido Socialista busca revalidar a alcaldía fronte ao Partido Popular e o BNG. Na mesma situación atópase o Concello de Cuntis contra os mesmos adversarios políticos. Pola súa parte, os populares gobernan en Valga e Portas con maioría absoluta, resultados que tentarán manter contra a oposición de PSOE e BNG. No caso de Valga, ademais, tamén terán en fronte a Valga Viva. Concellos con máis incerteza son os de Catoira, Moraña e Pontecesures. Na Vila Viquinga, tras gobernar o BNG e o PSOE, ambos co apoio do PP, as tres formacións sairán de novo a gañar as eleccións. En Moraña, a marcha da popular Luisa Piñeiro pode abrir a porta a que o Partido Socialista e o Bloque se fagan coa alcaldía. E no caso de Pontecesures, o actual alcalde popular, Juan Manuel Vidal, busca a maioría absoluta tras disolverse os dous partidos cos que comparte o goberno local. En fronte terá o Partido Socialista, ao BNG e a Vox.